Bo día a todas e a todos. Este pequeno vídeo pretende complementar a clase da tarde e así poder repasar o que vimos nesa clase da tarde sobre o libro de cualificacións, así como servir para aquelas persoas que non puderan asistir. Entón, a idea principal é que nos ao final, digamos, deste pequeno tutorial, destas pequenas explicacións, sexamos capaces de configurar a nosa aula virtual dunha materia que tiña unhas características semellantes a estas. Esta materia sería unha materia onde o curso se divide en 3 avaliacións e a nota final calcularíase ca media aritmética. Por ahora non estamos contemplando desta forma ningún tipo de recuperación, que xa veremos en momentos anteriores como podemos contemplar na aula virtual. En cada caso, cada unha das avaliacións calculase como unha media ponderada, onde o 80% do peso recae sobre os exames, de feito que hai 2 por avaliacións, e o segundo conta o dobre, de feito que os exámenes tamén serían unha media ponderada. Teríamos un 10% de traballo na clase, de forma que só habría unha nota para ese traballo na clase, e un 10% dunha serie de traballos que se fan en cada tema, de forma que a nota deses traballos calcularíase como a media da serie dos traballos que fagamos. Entón, xa aquí, mismamente, vemos a distinción en 2 conceptos. Por unha parte, temos as calificacións, as notas, que poden estar ben asociadas a actividades na aula virtual, como pode ser o dos traballos que facemos en cada tema, ou cousas externas á aula virtual, como pode ser os exames ou ese traballo que temos nas clases. E despois, esas calificacións vámonos a agrupar en categorías. Estas categorías permiten calcular unha nota en función dunha serie de parámetros que íbamos ir dando. Entonces, realmente o que quedaría é que nos teríamos un curso e dentro dese curso teríamos as 3 avaliacións, como se pode ver aí. Para cada unha desas 3 avaliacións sería unha categoría. E dentro desa categoría avaliación 1, as avaliacións 2 e 3 serían moi semellantes, teríamos outras 3 categorías. A categoría exames, a categoría traballos e a categoría traballo na clase. E dentro desas categorías exames, traballo na clase sería onde xa meteríamos esas cualificacións. Ben sexa cualificacións propias da aula virtual ou ben sexa cualificacións externas da aula virtual que imos metendo por aí. Entón, para empezar a facer isto, todo o mundo que está neste curso debería ter creado un curso de proba onde podemos empezar a traballar. Nese curso de proba, para empezar a traballar, vamos a acceder á configuración do libro de cualificacións. Entón, para iso, primeiro entramos no libro de cualificacións, que saberedes, accédese neste botón que pon cualificacións, que podemos ver na barra da esquerda. E unha vez aquí dentro, vemos neste desplegable de aquí que nos amosa toda a serie de vistas que podemos ver con este libro de cualificacións. Xa veremos ao final deste vídeo as características de algunha desas vistas, pero non vamos a configurarlo. E para iso teremos que facer clic en Axuste do libro de cualificación. Nestes axustes do libro de cualificación podemos ver listados toda a serie de traballos que temos realizados ata o momento, que xa figuran como traballos propiedade da aula virtual. Entón, o primeiro que tenemos que facer será crear eses elementos de cualificación, esas notas que son externas á aula virtual. Entón, vamos a empezar creando, por exemplo, os exámenes da primeira oración. Para crear eso, imos facer con unha característica que se chama elemento de cualificación, e que podemos ver aquí abaixo na parte inferior. Vemos que pon aquí añadir un elemento de cualificación. Se prememos neste enlace, lévanos a unha opción onde nos permite poñer un nome e unha serie de características moi semellantes ao apartado de cualificación que podemos encontrar en calquera actividade cualificable do aula virtual. Entón, das cuestións máis interesantes sería poñer unha nota máxima, xeralmente ponos sobre 100, está configurado así por defecto, nos podemos poñer sobre 10 ou sobre o que queramos configurar. E tamén é interesante, ás veces, indicarlle unha cualificación para aprobar. Por exemplo, poñer cualificación para aprobar en 5. Desta forma, despois nunha das vistas da aula virtual, amosarnos con distintos cores os aprobados e os suspensos. E, por último,
é interesante pois, poñerlle o nome. Pois podemos poñer, por exemplo, exame 1, avaliación 1. Unha vez que teñamos isto configurado, o único que tenemos que facer será guardar. Xa vemos que aquí nos aparece un elemento adicional que pon exame 1, avaliación 1, tal como lle puxemos, e que nos indica cunha cualificación máxima de 10. Fijadevos que incluso o icono, se ven o icono dos traballos e o icono da tarefa, aquí apóntanos simplemente un icono dun cuadradiño. Vamos a engadir ao que nos queda, que sería o exame 2 da avaliación 1, e tamén o traballo na clase. Entonces aquí engadimos un 10, poñemos exame 2, avaliación 1, engadimos llenándolle a mosar máis a cualificación para aprobar, que sería un 5, e por último damos a guardar. Facemos o mismo co traballo na clase. Poñemos de igual forma un 10 como nota máxima e un 5 como cualificación para aprobar. Damos a guardar. Ben, unha vez que temos creados estes elementos de cualificación, chega o momento de crear as categorías. Se vos lembrades, nos tiñamos a idea de crear unha categoría avaliación 1, unha categoría de avaliación 2, unha categoría de avaliación 3, e dentro de cada unha destas, exames, traballos e traballo na clase. Para este primeiro vídeo, para non prolongar demasiado, simplemente me vou centrar na avaliación 1. Entón, eu teño que crear a categoría avaliación 1, a categoría exames, a categoría traballos e a categoría traballo na clase. Entón, vamos allá. Se vos fijastes antes, ao lado de engadir un elemento de cualificación, aparece o botón engadir categoría. Se prememos sobre él, podemos poñerlle o nome. Podemos avaliación 1. Xusto debaixo aparecenos agregación. En agregación permítenos definir como se vai a calcular a nota desta categoría en función das notas das súas fillas, é dicir, das cualificacións ou das subcategorías que teñamos. Neste caso, como lembrades, a cada avaliación tiña 80, 10, 10, entón isto quere dicir que é unha media ponderada. Cuidado, temos dous tipos de media ponderada, unha media ponderada simple das cualificacións e unha media ponderada das cualificacións. A opción acertada sería a media ponderada das cualificacións. A ponderada simple faríamos cálculos de outra forma. Por outra parte, temos aquí a opción que é bastante relevante de excluir as cualificacións baleiras. Isto pode ser útil quitalo cando na maior parte dos casos, é dicir, se non temos unha persona que non presenta un traballo normal é que ese traballo o cualifiquemos como un 0. Se non temos marcado isto, o programa o que fará é contar esa nota como se non existise e non a terá en conta para os cálculos. Entón, se nos queremos ter en conta todas as notas, debemos darlle a excluir as cualificacións baleiras. Tamén poñemos a puntuación máxima e incluso podemos aquí tamén engadir unha cualificación para aprobar, que podíamos poñer un 5. Unha vez feito todo isto, damos a guardar e xa teríamos unha nova categoría. Facemos exactamente o mesmo que as categorías de exames e traballo na aula. Entón, exames, avaliación 1, se vos lembrades, os exámenes tamén tiñamos según o que habíamos visto, tiñamos que o segundo examen contaba o dobre do primeiro, como os veixera, entón eso sería tamén unha media ponderada. Temos de novo que a nota máxima un 10 e que a cualificación para aprobar é un 5. E por último tamén me interesa non excluir as cualificacións baleiras. Entón, unha vez feito isto, doulle a guardar. Sigo creando categorías, me quedaría unha categoría traballo na clase, que neste caso sería unha sola nota, así que podemos poñer medias cualificacións. Aquí teríamos de nota máxima un 10,
cualificación para aprobar 5, non excluímos as cualificacións valeiras, guardamos, e por último, para este vídeo, temos que crear a categoría de traballos. Traballos, avaliación 1. Neste caso, falamos de que queremos simplemente a medir eses traballos. Non queremos excluir os traballos que non foron entregados. A nota máxima é un 10. E de novo a nota para aprobar é un 5. Guardamos isto. Unha vez temos feito isto, agora o que imos facer é colocar cada elemento onde lle corresponde. Entón, por unha parte, vamos colocar as 3 subcategorías que temos debaixo da categoría avaliación. Entón, facemos clic neste botón que temos xusto ao lado de cada categoría, que ten dúas frechas, e agora permitirá-nos seleccionar o lugar onde queramos colocar eso. E temos que seleccionar, pois, o avaliación 1. Facemos o mesmo con traballo na clase, e vemos que aquí nos dá a opción de metelo dentro da categoría exámenes ou poñelo ao lado da categoría exámenes. Entón, temos que seleccionar ao lado. E por último, temos que o traballos que seleccionamos aquí. Se vos fijades aquí cometí un erro, olvídeme de poñer que o traballo na clase era da avaliación 1, entón xa de paso vou explicar como facemos para editar unha categoría. Se cometemos algún erro, entón teríamos de editar os axustes, e aquí podemos volver a editar todas as opcións que tiñamos cando a creamos. Vale, agora temos que mover os elementos de cualificación a cada sitio onde corresponde. Isto podemos facer de igual forma que fixemos cando movemos as categorías, é dicir, premendo neste botón e seleccionando onde queren que van. Neste caso son os traballos que irían na subcategoría traballos, o traballo 2 que tamén iría na subcategoría traballos, e no caso dos exámenes tamén temos outra opción. Bueno, os exámenes tamén teríamos opción para os traballos, pero por ver diferentes opcións, que sería premer nestes dous botóns e despois indicarlle a onde queramos que o mova. Neste caso queremos que mova aos exámenes da primeira evaluación. Agora vemos que facendo clic eso, pois xa teríamos os exámenes nesa primeira evaluación. Por último, temos o traballo na clase que o moveríamos á zona de traballo, que podemos darlle a mover e moveríamos o traballo na clase. Unha vez situado cada actividade no seu sitio, chega o momento de poñer as ponderacións. Se nos recordamos, era os exames 80, traballos un 10 e traballo na clase un 10. Desta forma, temos que este numerito de aquí podemos poñer 80, en traballo na clase poñemos 10, en traballos poñemos outro 10. Estas son ponderacións, non fai falta que sexan porcentajes, é dicir, se non se me do 80, 10, poñemos 8, 1, o efecto será exactamente o mesmo. Da mesma forma, dentro da categoría exámenes, se recordamos, o que faláramos é que o segundo examen valería o dobre. Entón, poñemos o primeiro examen 1 e o segundo examen 1, 2. E para rematar, guardamos os cambios. Desta forma, xa quedaría configurada, digamos, a nosa aula virtual. Entón, vexamos agora, para terminar de configurar teríamos que configurar o resto de avaliacións, pero para este vídeo ben chega. Entón, vexamos agora algunha das outras vistas da aula virtual. Como vos dixen antes, isto podese ver neste desplegable, e vamos a ver as tres vistas que para min son as máis interesantes, que son, por unha parte, o informe do cualificador, que é unha vista na que nos amosa todas as notas de todas as actividades de todos os alumnos, é dicir, é unha cuadrícula onde as columnas son as actividades, os elementos de cualificación, e as filas son os alumnos. Neste caso, como son un único alumno, pois tampouco ten tanta gracia, pero aquí podemos ver, por exemplo, a evaluación 1,
está agrupado por categorías, e dentro da evaluación 1 temos os exames, e dentro dos exames vemos cada un dos exames e as notas destes. Neste caso, pois ainda non están puntuados. Xa veremos despois como se fai. Por exemplo, vemos que nos traballos xa figura as notas. É interesante esta vista porque nos dá unha visión xeral das notas e incluso, como podedes ver aquí no fondo de todo, poderíamos ver unha media de cada nota, no caso de que houbera máis dunha. Outra das vistas interesantes sería a vista de informe do usuario, que podemos acceder no desplegable premendo o informe do usuario. En informe do usuario veremos todas as notas do alumno ou alumna ordenadas por categorías, de forma que podemos ter unha idea de onde sai a nota de cada alumno, porque aquí tamén se nos informa a ponderación de cada categoría. Fijamos que aquí pon 33, 66, se nos acordamos, o segundo examen tiña que valer o dobre. Podemos ter unha idea de onde sale cada nota. Por exemplo, aquí vemos que a nota da primeira oración sería un 16%, é dicir, un 0,85, porque, aínda non están colocadas as notas dos exames. Outra forma de acceder a esta vista, se estamos no informe do cualificador, que a veces resulta útil, sería premendo nesta cuadrícula que hai ao lado de cada alumno. Entón, se prememos aquí, podemos acceder directamente a esta vista. A terceira vista que resulta útil é o chamado vista individual. A vista individual permítenos ver ou ben todas as notas dun usuario, de forma que se ven aquí todas as notas, ou ben todas as notas asociadas a unha actividade ou un elemento de cualificación. Por exemplo, aquí podemos seleccionar o exame 1. A diferencia desta vista, sobre todo a nivel, por exemplo, que nos podría surdir a dúda de cada diferencia entre cando seleccionamos un usuario aquí ou cando seleccionamos un usuario no informe do usuario, a diferencia fundamental é que na vista individual permítesenos cambiar as notas. É dicir, nós, por exemplo, no traballo do tema 3 tiñamos posto que saquei unha nota de un 5. Donde se eu aquí, eu podo anular esa nota que está posto, digamos, dentro da actividade e poñer outra nota. Simplemente teríamos que dar a anular e poñer a nota que queiramos. É dicir, por exemplo, que isto é un 7. E daríamos de agardar e listo. Se vos fijades, aquí apareceríanos xa con co anulado colocado. De feito, a través desta vista é a única opción que temos para, por exemplo, se nos queremos poñer as notas deses elementos de cualificación que creamos, externos, digamos, ao virtual, este sería a única opción de poñelos, xa que as actividades xa as realizaremos dentro de cada actividade. Pero os elementos de cualificación temos que vir a vista individual para indicar a nota. Aquí podemos, por exemplo, que esta persona sacou un 6 e dándolle a agardar. De novo. Outra opción, cando temos varias notas, sería empregar esta opción que aparece aquí de realizar unha inserción masiva. Se vos fijades, aquí aparece. Cando as cualificacións valeiras, pois poñemos un 8. Se utilizamos esta opción, permítenos encher con determinados valores todas as cualificacións dunha clase ou que sexan de determinadas circunstancias. Se damos a agardar, vemos que esa nota que estaba a valer agora xa figura un 8. Fijadevos que aquí, neste elemento de cualificación, xa non aparece a opción de anular, xa que non ten sentido, porque nós cando anulamos, como por exemplo facíamos no caso do traballo, creo que era do tema 3, cando anulamos, o que estamos facendo era sobrescribir unha nota que puxéramos nunha actividade, e non ten ningún sentido anular un elemento de cualificación, xa que este é o único sitio onde podemos poñer esa nota. Outra, digamos, opción para acceder a este libro de cualificacións, se estamos dentro do informe do cualificador, é premendo ou ben nos lápices asociados a cada usuario, é dicir, se prememos neste lápiz, podemos ver a vista individual para Marcos Chavarría, é dicir, poríamos todas as miñas notas e poderíamos anular algunha, ou
No caso de estar no informe, podemos ver que cada unha das columnas tamén ten un lápiz asociado. Entón, premendo neste lápiz, poderíamos ver as notas de todas as actividades. Fixadevos que cando anulamos unha nota, por exemplo, no caso da nota esta que lle puxemos un 7, vai nos aparecer cunha cor diferente no libro de cualificacións. E por outra parte, se vos acordades, cando antes marcamos as cores da libro de cualificacións e indicamos que a nota para aprobar dos exámenes era un 5, entonces aquí xa nos aparece que como sacamos un 6 e un 8 nos aparece en verde. Sin embargo, por ver como sería diferente, digamos que cambiamos por un 3. Agora, se volvemos ao informe do cualificador para ver como quedaría, veremos que esa nota onde está? Que esa nota xa está en vermello. Para rematar este curso, ver un pouco como se faría isto en Erisgal. E é que a principal diferencia en Erisgal é que en Erisgal nos provee unha pequena ferramenta. Este sería a mesma materia que te descargada en Erisgal. Erisgal nos provee unha pequena ferramenta para facer ese proceso inicial de configuración da materia. Entón, nos vamos a configuración, xa nos di aquí, para acceder a xestión das cualificacións necesitamos, digamos, configurar correctamente. Entón, se vamos a configurar, xa nos aparece as 3 avaliacións que queríamos crear por defecto, e además nos aparece unha categoría adicional onde podemos meter toda a metralla que non nos interesa que se cualifique. É dicir, se nos temos algunha actividade dun libro electrónico que sempre aparece unha nota asociada, podemos metela nunha categoría que llevamos a asignar un peso de 0. Se nos temos calquer tipo de cosa que non queremos que se cualifique, pero que sí que queremos que teña unha nota. Simplemente teríamos que premer en guardar, despois teremos que configurar unha serie de aspectos que se van ter en conta. Por exemplo, no noso caso falamos de exames, traballo na clase e traballos. Os exames falábamos que tiñan un 80%, o traballo na clase falábamos un 10% e os traballos falábamos do outro 10%. Se íamos a guardar, xa teríamos, se vos fijades, ese traballo feito. Fijándonos que agora se nos crearon as categorías avaliación 1, avaliación 2, avaliación 3, e dentro de cada unha desas as subcategorías exames, traballos, traballo na clase, traballos. Por último, o que teríamos que facer sería asignar esas actividades, o cal nos facilita tamén o traballo, pois simplemente bastaría con ir asignados as tarefas que xa temos creadas na aula virtual a categoría que corresponde. Por exemplo, vou añadir o traballo do tema 1 e do tema 2 a avaliación 1, o traballo do tema 3 e do tema 4 e do tema 5 a avaliación 2 e o traballo do tema 6 e 7 a avaliación 3. Podemos crear actividades con validación manual, esas que na aula virtual, digamos, corporativa chamábamos elementos de cualificación, premendo neste botón. Se marcamos, por exemplo, que nos exame 1 vamos a añadir unha nova actividade, pois vemos que nos aparece un cuadro de diálogo moi similar ao que tiñamos antes. Podemos dicir que isto vai ser o exame 1 e poñerlle ademais os mesmos socios que tiñamos antes, que ten que ser un 5 e todo. E se xa lle damos a guardar, pois que xa vemos que se nos así creou unha actividade creada manualmente que se vai a meter no exame 1. Unha vez que teñamos guardado todos os cambios, pois simplemente iríamos a revisar configuración, veríamos todo isto e xa estaría. Entón, se damos a xestionar cualificacións, veríamos un par de vistas adicionales que aparecen na aula virtual que son unha especie de mestura entre un libro de cualificación ou informe do cualificador da cuadrícula ou
a vista individual, que se pode ir vendo por cada alumno as súas notas. Se queremos olvidar estas opcións e ir ao mesmo que temos na aula virtual, podemos facelo, incluso vamos ter que facelo para configurar cousas un poquinho máis avanzadas, premendo aquí en máis e premendo en modo avanzado. Se facemos isto, vemos que xa accedemos exactamente o mesmo que tiñemos na aula virtual corporativa. Vemos que aquí vamos a ter os mesmos opcións, e podemos ir a axustes, e podemos ir en axustes modificar absolutamente o mesmo que estábamos modificando anteriormente. Con isto, pois, espero que vos servir de utilidade, que podades aplicarlo. O próximo día, pois, seguiremos vendo máis opcións que podemos facer para configurar o noso libro de cualificacións. Un saúdo.